One foot in front of the other. One foot in front of the other. Lovely fingertips on my lips. I don't think I'll get it. Oh, it's so fun to love someone. Try to get over it. Your fat cherry lips. Your fat cherry lips. Your fat cherry lips. Lovely finger. Benvidos a unha nova edición de Padexando. Nesta ocasión desprazámonos ata o veciño Portugal, en concreto ata Vilanova de Cerveira. Na freguesía de Covas, en augas do río Coura, celebrouse a 10ª edición da Taza Ibérica de Slalom. Alxeiros galegos, portugueses e tamén do Centro de Tecnificación de León, en total 136 demostraron os motivos polo que esta é unha das probas de referencia do noroeste peninsular. Esta cita é un exemplo máis da cooperación e colaboración galego-portuguesa, pois a Taza puntúa como primeira competición da Liga Portuguesa de Slalom e como a segunda Copa da Liga Galega. A organización tamén é conxunta. O Clube Deportivo Miño Teixugos asume gran parte do peso do evento, pero coa axuda da Cámara de Cerveira e da Xunta Freguesía de Covas. Xuntos traballan para que esta Taza Ibérica poida formar parte o antes posible do calendario internacional. O primeiro día de competición celebráronse as clasificatorias. Todos os participantes realizan unha baixada e cóllense de referencia os 3 mellores tempos. Faise unha media e xa temos o tempo de corte do campeonato. O habitual é que se disputen 2 mangas e se colla o mellor tempo, pero debido ao sistema informático que se empregaba nesta ocasión, os deportistas tan só tiñan un intento. O percorrido foi deseñado polo adestrador do equipo nacional de Portugal, o español Marc Domenjó, coa premisa de que tanto os canoístas zurdos como os destros poidan baixar nas mesmas condicións. Para que o poidan ver de preto, instalámosles unha cámara no casco a un dos participantes que facía baixada en K1 e outra na proa dun C1. A normativa internacional indica que a pista debe ter unha longitude entre os 200 e os 400 metros. O recomendable é que os tempos máis rápidos se movan alrededor dos 95 segundos. En función das características da baixada, pode ter entre 18 e 25 portas. Este campo do río Coura conta cun percorrido de 300 metros e con 20 portas, 12 a favor de corrente con anéis verdes e brancos e 8 de remonte, que se distinguen por ter anéis vermellos e brancos. O ancho da porta debe ser como mínimo de 1 metro e 20 centímetros e a parte inferior de paus debe estar a uns 20 centímetros da auga. O ideal é contar cunha porta combinada, aquela que ofrece ao competidor distintas posibilidades de franqueo. Para facer máis espectacular a baixada, deséñanse obstáculos artificiais, pero tamén se valoran os que poida haber de forma natural. Por último, a distancia entre a última porta e a liña de meta debe estar entre os 15 e os 25 metros. Coñecemos agora os grandes protagonistas. Esta é a baixada de Adrián Junch, membro do clube organizador, os Teixugos. Adrián é un dos infantís máis prometedores do panorama autonómico. Na categoría Benxamín xa rozaba o podio no Campeonato Galego de Promoción, polo que este ano quere dar un salto de calidade. Adrián acabou terceiro e a prata foi para o rapaz do Dumbría, Martín Fernández, que baixaba moi fino e sen apenas penalizacións. Cada vez que algunha parte da embarcación, da pá ou do corpo do deportista toca unha porta, teñen unha penalización de 2 puntos. Se o competidor salta algunha das portas, a penalización xa é de 50 puntos. Martín tan só tiña que engadir o tempo da baixada 2 segundos máis por unha penalización, pero o gran dominador dos infantís foi Valentín Varela do Penedo, que demostraba en riba do K1 que tiña un chisco máis de madurez que o resto de participantes. En unha baixada impecable, tan só cunha penalización de 2 puntos, conseguía a primeira posición. Ademais, Valentín ten o valor engadido de que tanto se manexa en kayak como en canoa. Moito máis competida estivo a categoría cadete. Vemos a participación do deportista do Teixugos, Alexis Segade, que manobraba con moita soltura as portas de remonte, conseguindo a terceira posición.
Tea asinou un dobrete. Darío Míguez quedaba segundo e Mario Otero, que vemos en imaxes, lograba o primeiro posto. Mario, semanas despois desta proba, tamén se facía co título na primeira Copa de España desta temporada. Mario xa viña de proclamarse campeón de España infantil. Subimos de categoría, 10 deportistas conseguiron o pase a final no K1 Junior. Xa podemos ver baixadas moi técnicas e con remontes moi traballados. De novo, moito protagonismo galego. O terceiro posto era para Cándido Acuña, do Tea de Mondariz. Un percorrido case perfecto, tan só 4 puntos de penalización, conseguía un tempo de 90 segundos. Iago Varela, do Penedo, demostraba que comeza a temporada en moi boa forma. Deleitou o público con algunha que outra filigrana. Foi un dos deportistas que se soubo adaptar mellor ás características da pista. Unha baixada moi rápida e tan só unha penalización deixaba o deportista do Clube de Ponte Caldelas segundo. Vemos a manga de Jorge Quintáns do Dumbría. O rapaz de Vimianzo caracterízase pola súa potencia e envergadura, cualidades que unidas a unha técnica exquisita dabanlle outro gran resultado nesta tasa ibérica. Acadaba o ouro no K1 Xuvenil. Só dous veteranos foron quen de pasar o corte nas semifinais e como na categoría infantil os resultados non contaban para a clasificación xeral por clubes. Cristóbal Esperanza do Amarao non estaba atinado na baixada e tiña unha penalización de 58 puntos, polo que José Castro do Darque tiña todo o seu favor para lograr o ouro. Em geral correu muito bem, cada vez está melhor a pista aqui de Covas e esperemos que continue a mudar. Na categoría absoluta, na que máis participantes lograron o pase a final, en total 24, puido saber que os pequenos matices ian marcar estar ou non nos postos de privilexio. O padexeiro portugués Antoine Launay fixo unha das baixadas máis rápidas, pero unha penalización de 2 puntos provocaba que ao final a medalla que acadaba fora a de bronce. Launay ten como gran obxectivo os Xogos de Tokio e esta terceira posición non deixa de ser un aliciente máis. Tan só 4 décimas lle daban a segunda posición a Axel Afonso do Tea de Mondariz, que quedaba sen o título por mor dunha penalización, xa que fixo a segunda baixada máis rápida da competición, un tempo de 1 minuto 17 segundos e 23 centésimas. Afonso é un dos deportistas galegos con máis proxección na disciplina. Pero como dicíamos, os detalles son importantes no slalom e foi Alejandro Drago Bayona, concentrado no Centro de Tecnificación de León, que co cuarto mellor tempo, pero sen penalizacións, acadaba ouro na categoría raíña desta tasa ibérica. Pues el circuito de hoy era un poquito más rápido que el de ayer, un poco más complicado y pues nada, nos ha hecho muy buen día y ha sido una carrera muy bonita. Bastante contento, no me lo esperaba la verdad, los fallos de mis rivales pues me han ayudado a conseguir el primer puesto. Foron dúas rapazas cadetes as que pasaron o corte. Vemos a baixada de Alba Soutelo do Trixugos. Alba, unha deportista habitual do podio nas competicións da Liga Galega, tanto en K1 como en C1. Negras de años muertos, suenan sirenas en la ciudad. Hay un cadáver sobre la mesa. Nesta ocasión, Alba non puido coa súa compañeira de clube, con Ainhoa Barreiro, que baseou a súa vitoria nas portas de remonte e na baixa penalización. Se ha convertido en lágrimas amargas. Arde Babel, arde Babel, arde Babel. Barreiro e Soutelo volverían verse as caras na C1. Esta competición vale para tomar tiempos para ver cómo vamos en la temporada, ya que puedo ir mejorando y mirando si voy mejorando. Hubo algunhas portas nas que un pouco difícil a facer o recorrido, pero bueno, superouse. Entre as juniors tamén conseguían o pase a final dúas padexeiras. Por un lado, Mariana Piñeiro, que vemos en competición. Piñeiro é unha asidua das convocatorias da selección portuguesa de promoción, pero o seu tempo
quedaba moi lonxe do da gañadora. O triunfo correspondeulle a Lorena Costa, a rapaza do Dumbría, é unha deportista moi potente e xa conta con moita experiencia. Yo disparé, arde Babel con sus torres de papel. A pesar de ser junior, Lorena é a actual campeoa galega absoluta da modalidade. ¿Por qué? Dime por qué, dime por qué tuvo que suceder. Nesta pista do Río Coura, Lorena tamén conseguiu mellor tempo que a seniors. Arde Babel, arde Babel, arde Babel con sus torres de papel. Duelo portugués na categoría feminina absoluta, dúas deportistas do Amarante loitaban pola vitoria. Dúas parexeiras contrastadas como Patricia Queirós, que nesta ocasión quedaba lonxe da súa compañeira Sara Bastos. Aquí temos a gañadora Sara Bastos, que se impuxo con solvencia na clasificación absoluta feminina. Imos co máis destacado na modalidade de C1. Martín Fernández do Dumbría, despois da prata en Caún, probaba sorte na canoa. Non tivo seu mellor día e lastrado polas penalizacións acadaba a segunda posición. Aarón Suárez do Penedo cunha baixada máis rápida e con menos penalizacións que a de Martín facíase co título nesta categoría. 1970. Nació un día de junio del año 77, planeta Mercurio y el año de la serpiente. Nas imaxes aprézanse as dificultades para os máis pequenos no manexo das embarcacións cunha pá dunha soa folla. Mi padre solo dijo es Ana María. Sí sería el primer llanto que me probaría, que mandó las heridas y dándome la batería. Solía ser entonces como un libro abierto. Dous finalistas galegos na categoría cadete, onde de novo as penalizacións foron determinantes para a vitoria. A baixada de Brais Caride, que deixou unha das imaxes máis estéticas do torneo. Mirando lo cotidiano, dibujos transformaban el invierno en gran verano. Papá me regaló bajo mi insistencia un juego que pintaba los patios los meses, pero en el patio hicieron la A baixada de Brais foi máis rápida que a do seu rival, en concreto 2 segundos, pero os 8 puntos de sanción fixeron que Samu Pereira do Teixugos levara o triunfo. Foi outro de tantos man a man entre deportistas galegos, os grandes dominadores desta tasa ibérica. Todo lo que cambia lo hará diferente del año que nació la serpiente. 1977, no me diga no, que no lo presiento. Todo lo que cambia lo hará diferente. 6 foron os finalistas na categoría xuvenil. Problemas coas primeiras portas para Jorge Quintáns. Quintáns viña de gañar en Caún, pero esta parte inicial condicionou a súa baixada. Bronce para o deportista do Dumbría. Eduardo Teixeira, que en Caún estivo lonxe dos postos de privilexio, si puido competir cos mellores en C1. Unha baixada sen apenas percances, daballe a segunda posición nesta categoría junior a Eduardo Teixeira. A un nivel superior demostrou estar Borja González. En Caún xa quedara as portas do metal, pero nesta modalidade non lle deu opción aos rivais. Borja, o deportista do Penedo, ten os fundamentos suficientes para darlle moitas alegrías ao slalom galego. O seu tempo final tamén conseguiría medalla na categoría absoluta. 16 padexeiros senior tomaron a saída nunha das finais máis apertadas do torneo. Son imaxes da baixada de José Carballo, un deportista moi experimentado, con máis de 35 medallas en torneos nacionais e internacionais. Tempo dun minuto e 28 segundos, con tan só 2 puntos de penalización, dabanlle a terceira praza. As poucas medallas que escaparon de Galicia e Portugal foi para David Cano, do clube segoviano do Río Eresma. Foi un dos poucos padexeiros que realizaba a baixada sen penalizacións.
E a vitoria na categoría absoluta en C1 foi para o galego Brais Castro. Brais sen ningunha mancha no seu percorrido e co mellor tempo dos canoas acadaba unha primeira posición que lle serve de aliciente para próximas citas. Moi guai, moi entretenida, moi interesante. A verdade, o tempo acompañounos bastante e un caudal perfecto e moi divertido. E remataba a competición con outra final axustada. Volvían a enfrontarse nesta ocasión no C1 cadete Ainhoa Barreiro e Alba Soutelo. Alba son dúas especialistas consumadas nas dúas modalidades. Se no K1 era Ainhoa que gañaba, en C1 foi Alba cun estreito marxe a que acadaba a victoria final. Falo a nível português, ainda não tem a visibilidade que deveria ter. Temos que divulgar, fazemos esse trabalho por parte da Federação, a Federação Portuguesa de Canoagem, a Federação Galega de Piraguismo, para que haja divulgação e para que hajam mais pessoas a praticar esta especialidade de slalom. Como sempre dicimos en Padexando, xa vimos os protagonistas na auga, agora toca velos en riba do podio. Na clasificación por clubes, o Teixugos conseguía o primeiro posto cun total de 270 puntos. O Penedo era segundo con 210 e o triplete galego completaba o TEA con 136 puntos. Isto foi todo nesta 10ª Taza Ibérica de Slalom. Moitas gracias pola súa atención e ata a próxima.